O BNG de Cambados amosa o seu compromiso coa continuidade do cuadripartito. Os nacionalistas entenden que a actual fórmula de goberno é a mellor opción para a vila. Con todo, cargan contra o seu compañeiro de executivo e líder de Cambados Pode, José Ramón Abal, o que acusan de excederse nos seus límites competenciais, organizativos e financeiros. Que tal, saudos? Engaden os nacionalistas que, mentras dependa deles, o PP non se vai facer con Cambados. Ampliamos de contado logo dos titulares. O alcalde de Noia fai balance do bo estado das contas municipais tras aprobarse a liquidación da conta xeral de 2024. O superávit orzamentario supera os 700.000 euros. O remanente de tesourería rolda os 4,5 millóns. O Concello de Pontevedra quere actuar no Río dos Gafos para frear o aumento do caudal, pero antes de actuar o goberno local quere estudar a quen pertencen eses terreos, xa que os hai de titularidade pública e tamén privada. Varios servicios municipais están xa a traballar neses informes para ver quen ten a responsabilidade. Os profesionais do sector do mar no Barbanza contan cun novo servizo. Esta mañá o conselleiro inaugurou a nova oficina Esmar. Trátase dun dos 7 puntos habilitados pola Xunta en toda Galicia para asesorar o sector sobre as axudas europeas do CEMPA. As principais innovacións do sector agrario, en concreto do vitivinícola, deronse hoxe cita en Ribadomia. A Estación Experimental de Viticultura e Enoloxía celebrou o 5º Foro de Innovación Productivo do Sector Agrario, un encontro no que se abordaron avances en tratamentos fitosanitarios ou na mellora da productividade. Tamén en canto á adaptación do sector ao cambio climático, como novos sistemas para atender as necesidades hídricas. E o Círculo Cultural Deportivo de Sanxenxo impulsa unhas xornadas de convivencia arredor do tenis e o pádel cos migrantes que acolle o municipio. Unha trintena destes mozos entrarán en contacto con estes deportes nunha proposta que busca transmitirlles hábitos arredor da saúde e o benestar. Os participantes que nunca xogaron a estes deportes formaránse durante 4 xornadas. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. O BNG de Cambados amosa o seu compromiso coa continuidade do cuadripartito. Os nacionalistas entenden que a actual fórmula de goberno é a mellor opción para a vila. Aseguran que traballan na liña de conseguir un goberno cohesionado, organizado e que apuntan funcione como é debido. Con todo, cargan contra o seu compañeiro de executivo e líder de Cambados Pode, José Ramón Abal, o que acusan de excederse nos seus límites competenciais, organizativos e financeiros. Din que se as súas áreas as asumise o bloque, terían outra planificación e limpeza. No referente ao seu traballo dentro do goberno, aseguran que están máis que satisfeitos coa actividade que están a desenvolver nas súas áreas e que así llo está a trasladar tamén a veciñanza. Conclúen que o PP non é quen de disimular a rabia que lle xera, textualmente din, non controlar Cambados, algo que rematan, así seguirá sendo, mentras dependa do BNG. Víamolo tamén en titulares. O alcalde de Noia fai balance do bo estado das contas municipais logo de aprobarse a liquidación da conta xeral de 2024. O superávit orzamentario supera os 700.000 euros. O remanente de tesourería rolda os 4,5 millóns. O bo estado das contas rebate o principal argumento esgrimido pola oposición para rexeitar os orzamentos cuxa aprobación tivo que vincularse a unha cuestión de confianza. A conta xeral arroxa un superávit de máis de 700.000 euros e un remanente de 4,5 millóns, dos cales aproximadamente 1,5 millón poderán destinarse a gasto. O Concello de Noia pecha ese exercicio 2024 con un superávit orzamentario de máis de 700.000 euros, co cual o argumento que utilizaba a oposición nun determinado momento para dicir que ese orzamento podía levar ao Concello a incurrir en déficit orzamentario é totalmente falso. Demostrouse que era mentira porque o superávit orzamentario supera os 700.000 euros.
pero a maiores o remanente total de tesorería supera os 4.495.000 euros e o remanente total para gastos xerais supera 1.495.000 euros. O alcalde explicou que grazas á aprobación do orzamento o Concello está ao día no pago a provedores, sen facturas pendentes do pasado exercicio e cun período medio de pago inferior a un mes. A circunstancia de que o Concello de Noia ten pagadas todas as facturas correspondentes ao exercicio 2024, veñen de rematarse o pago das facturas correspondentes a xaneiro do 2025 e estánse facendo efectivos os pagos correspondentes a febreiro do 2025. O período medio de pago a provedores está dentro do período medio legal, a cuantía pendiente con provedores para nada se parece á cuantía que existía cando nos accedemos ao goberno no ano 2016. Estes datos, insiste Freire, avalan a xestión responsable de gasto contido do seu goberno, cumprindo co principio de estabilidade orzamentaria. E o Concello de Boiro dá por concluídas as obras de mellora levadas a cabo nun camiño de acceso a varias vivendas e parcelas agrícolas no lugar de Nine, na parroquia de Cespón. A actuación, que responde a unha demanda realizada polos propios veciños da zona, contou cun investimento de máis de 60.000 euros, financiada en parte cunha achega da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural. O alcalde José Ramón Romero e edil de urbanismo Luís Ruiz achegáronse esta mañá a Tanine para comprobar o resultado das obras levadas a cabo na zona e que supuxeron a mellora dun camiño de acceso a varias vivendas e tamén a parcelas agrícolas, a carón da estrada provincial DP 1102 que conduce a Neixón. A actuación cun orzamento de algo máis de 60.000 euros, financiada en parte cunha achega da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, ven dar resposta a unha demanda dos propios veciños da zona. Aquí fomos advertidos no seu día por parte dos veciños de que como consecuencia das obras que se viñan executando en este lugar, bueno, pues había un problema, había xurcido un problema de pluviales que lle estaba afectando aos veciños porque lle estaba entrando agua de chuvia cando chovía moito nas súas parcelas, incluso en algunha vivenda, non? E nós o que quixemos con esta actuación foi un pouco, bueno, pois solucionar ese problema que os veciños nos viñan dando. Para eso o que se instalou foi unha tubería de pluviales en máis de 375 metros lineais, vale, cunha sección de 400 milímetros de diámetro, e colocáronse tamén 14 rejillas. Para que a obra fose totalmente operativa, actuouse tamén no total do firme da calzada, renovando totalmente, facendo incluso un encaixonado de varias zonas de formigón a modo de seguridade pasiva para os viandantes, que o que produce é que os vehículos, bueno, pues vayan por unha zona diferenciada totalmente da zona que está adicada ao paso peonil. O alcalde destacou o resultado das obras. Segundo el, a mellora súmase outros investimentos levados a cabo nesta aldea nos últimos anos. É un núcleo de población onde non só estuvemos facendo esa actuación e a Deputación estuvo facendo esa gran actuación, sino tamén varios asfaltados e cambios luminares que estuvemos facendo e lle demos un bulo e un cambio grande pois este núcleo de población do lugar de Nine. A verdade é que estamos moi satisfeitos co resultado, estamos apostando moito xa na anterior legislatura e sobre todo nesta sobre o medio rural con actuacións en todos os núcleos rurais. Vamos pouquiño a pouco e os cambios se están notando, non? E un claro exemplo é a obra que estamos visitando hoxe, non? Os bombeiros do Parque Comarcal de Boiro tiveron que intervir esta pasada madrugada en Rianxo despois dun aviso da asistenta social do Concello por mor dunha persoa maior que fixo saltar a alarma do seu dispositivo de teleasistencia. Ao parecer, esta persoa topábase no chan da súa vivenda situada na urbanización Virxe da Guadalupe, sendo incapaz de levantarse e a porta de acceso á vivenda atopábase bloqueada coa chave por dentro. Unha vez no lugar, os bombeiros accederon á vivenda a través do balcón do piso lindeiro, facilitando a entrada persoal sanitario para que puidera atender á víctima. A persoa estaba no chan da sala principal, consciente pero un pouco desorientada.
Seguimos con outros asuntos. O Concello de Pontevedra quere actuar no río dos Gafos para frear o aumento do caudal. Segundo informou hoxe o alcalde, varias zonas quedaron moi afectadas despois dos temporais do inverno. Así, o río está a ensanchar nalgúns puntos, sobre todo entre o ramal que comunica a avenida de Josefina Arruti e a Ponte do Tren, provocando a perda de terreo. Pero antes de actuar, o Concello quere estudar a quen pertencen estes terreos, xa que os hai de titularidade pública e privada. Actualmente, varios servizos municipais, como o de urbanismo ou a asesoría xurídica, xa traballan en diferentes informes sobre os que se baseará a actuación, determinando quen tería responsabilidade sobre as intervencións que son necesarias. Con caída de árboles de gran porte e afectación tamén nas marxes do río, que está levando consigo pérdida de terreo. A caída dos árboles traballa a agua e vai reducindo, aumentando o cauce, facendo arrastre de terras. O que habrá que facer é, retirar árboles obviamente e repoñer, digamos, os noiros que caíron ou que están sufrindo arrastres hacia o río porque están aumentando o cauce, etc. Pois habrá que volver ao estado o máis natural posible do río, non? Vale? E iso se vai a encargar, obviamente, Secretaría, Seguridade Xurídica e Urbanismo de ver de quen é a responsabilidade e punto, non? E seguimos en Pontevedra porque o Partido Socialista levará a situación da Unidade de Atención á Drogodependencia da cidade ao vindeiro pleno municipal. O PSOE aposta por instar á Xunta a que asuma a xestión e o financiamento íntegros deste servizo. Denuncian que se atopan nunha situación crítica que está a afectar os programas de prevención e incorporación social. A Unidade de Atención á Drogodependencia de Pontevedra conta actualmente con só 8 profesionais. Os socialistas apuntan que hai unha década eran 12 os que atendían este servizo. Ademais, alertan de que 2 se van xubilar ao longo deste ano. Son os 2 psicólogos que atenden tanto o centro da praza de Valentín García Escudero como o da Casa Azul. A Xunta parecía que movera ficha hai uns 2-3 anos, cando se iniciou un diálogo coa FEGAM, coa Federación Galega de Municipios e Provincias, para poder asumir esas máis de 10 unidades de drogodependencias que aínda non están no Sergas, entre elas a de Pontevedra, pero é certo que isto está absolutamente paralizado, con novas sustancias que aparecen no mercado, cun incremento incluso do consumo de drogas como a heroína, que parece que formaban parte do pasado e que estaban desterradas, pero que con novas formas de consumo están avanzando a un ritmo importante, un ritmo preocupante, non? Por tanto, a unidade de drogodependencias segue sendo máis necesaria que nunca. É unha clara deixación de función de competencias en materia sanitaria por parte da Xunta de Galicia, ten a competencia exclusiva en materia de sanidade, está botando balóns fora desde o ano 90, máis ou menos, cando se fundaron estas unidades de drogodependencia, en reunións mantidas sempre a través da FEGAN e dos concellos que ten estas unidades ao longo da xeografía de Galicia, pois sempre insistimos na necesidade que temos os concellos de que a Xunta asuma dunha vez as competencias que lle son propias na propia materia, non? SOS Sanidade Pública pon en marcha unha campaña de recadación de fondos para financiar a grabación dunha webserie documental. Baixo o título Máis Sanidade, buscan que a peza poña voz a diferentes persoas que viven de primeira man os efectos da crise sanitaria que, aseguran dende a plataforma Sofre Galicia. Explican dende SOS Sanidade Pública que a idea é recoller denuncias como o estado dos hospitais públicos, a falta de persoal nos centros de saúde ou os efectos dun modelo que din favorece os intereses privados mentres ao tempo se reducen os recursos para a sanidade pública. As doazóns poden facerse dende a plataforma web Berkami, dende os 5 euros, con recompensas que van dende aparecer nomeado nos créditos, unha chapa ou unha lámina asinada de centola ata camisetas ou cuncas. A plataforma marca como obxectivo chegar aos 2.500 euros nun prazo de 38 días. As principais innovacións do sector agrario, en concreto do vitivinícola, deronse hoxe cita en Ribadumia. Máis detalles logo da publicidade. A
Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Rianxo saca unha nova convocatoria de axudas para impulsar o comercio local. A posta en marcha por primeira vez o ano pasado dunha liña de subvencións destinada á dinamización do comercio local a través das propias asociacións locais de comerciantes, súmase este ano outra coa fin de atraer empresas para o municipio. Por segundo ano consecutivo, o Executivo rianxeiro, a través da área de promoción económica, vai a poñer en marcha unha liña de axudas á dinamización do comercio local. As axudas teñen como finalidade favorecer a existencia dunha actividade estable de promoción e mellora do comercio a través das propias asociacións locais, para que poidan seguir impulsando a actividade económica no municipio. Unha liña de axudas dotada por un total de 10.000 euros que permite a estas asociacións, que en definitiva son as que mellor conocen o noso propio comercio, levar a cabo as distintas actividades de promoción, de dinamización, as campañas que estimen oportunas ao largo do ano. Nos quixemos apoiar esta labor que veñen facendo con esta liña de axudas que se contemplou nos orzamentos pasados e que xa a finais do ano se puxo en marcha e que este ano terá continuidade e se volverán a replicar estas axudas para seguir apoiando a estas asociacións de comerciantes e de empresarios. Por outra banda, o Concello traballa tamén noutra nova liña de axudas, neste caso destinadas a atraer empresas para o municipio. Nos próximos días vamos a aprobar as bases para a creación dunha nova liña de axudas, unha liña de axudas destinada a atraer empresas para o noso municipio, a apoiar a aquelas persoas emprendedoras que deciden montar un negocio, un comercio, unha empresa no noso municipio, axudándolle neses gastos iniciais que calquera persoa pode ter, gastos de xestión, gastos de material, de mercadorías, gastos tamén de reforma de locais, se fora o caso, ou incluso de alquiler de locais. Estaríamos falando dun máximo de 2.000 euros por axuda, ata 5 axudas anuais, que se poderán solicitar dende que aprobemos as bases. O único requisito será que neste ano 2025 esa persoa teña montada unha empresa no noso Concello e que se acredite que efectivamente iso é así, e despois terá tamén unhas exixencias, por suposto, de unhas cláusulas que teñen que ver coa duración da mesma empresa, O Conselleiro do Mar desprazouse ata Ribeira para inaugurar a nova oficina Esmar emprazada na Porta do Sol. Trátase dun dos 7 puntos habilitados pola Xunta en toda Galicia para asesorar o sector sobre as axudas europeas do FEMPA. Os profesionais do sector do mar no Barbanza contan cun novo servizo. A oficina Esmar, inaugurada esta mañá polo Conselleiro do Mar coa presenza de numerosas autoridades comarcais, así como representantes de organizacións pesqueiras e confrarías, ofrece un servizo de asesoramento para a tramitación de axudas. O obxectivo da Xunta é que se utilicen os máis de 360 millóns de euros do FEMPA asignados a Galicia. Unhas oficinas en donde vamos en elas a dispoñer de xente profesional con a información suficiente para asesorar a todo o noso sector do mar. O fin fundamental, exclusivo, é que temos que emplear todo o diñeiro FEMPA que ten asignado Galicia, máis de 360 millóns de euros para este período. E para iso é importante que a nosa xente, a nosa población, o noso sector do mar, os nosos concellos, esteñan totalmente informados de como teñen que levar adiante estes proxectos, como teñen que levar adiante a súa xestión e a súa tramitación. Trátase dun recurso máis que, xunto cos GALP e o propio persoal técnico da Xunta, está ao servizo da cidadanía e das administracións locais para axudar na moitas veces complicada tramitación administrativa que implican as distintas liñas de axuda. É fundamental armar de distintos brazos, de distintas armas e texer distintas redes co noso sector, con nosos concellos, e esta é outra rede máis. Conxuntamente con eles temos tamén facendo ese traballo de asesoramento pois os GALP, que son entidades colaborativas do sector do mar, da Consellería do Mar, e elas tamén están a facer ese traballo, ese asesoramento e maiores xestión. Por lo tanto, os GALP por un lado, por outro lado as oficinas Esmar, e por outro lado, como non, todo o equipo de funcionarios e personal traballador técnico da propia Consellería do Mar.
Creemos entre todos que temos que facer o posible para que, ás veces, a xestión dificultosa, farragosa, que é a tramitación destes fondos europeos, seña o máis fácil posible para a nosa xente. Xunto coa de Ribeira habilitáronse oficinas Smart en Vilagarcía, Pontevedra, Vigo, A Coruña, Ferrol, Viveiro e outra en Santiago a modo de central. As principais innovacións do sector agrario, en concreto do vitivinícola, deronse hoxe cita en Ribadumia. A Estación Experimental de Viticultura e Enoloxía celebrou o 5º Foro de Innovación Productiva do Sector Agrario, un encontro no que se abordaron avances en tratamentos fitosanitarios ou na mellora da productividade. Tamén innovacións en canto á adaptación do sector ao cambio climático, como novos sistemas para atender as necesidades hídricas. 7 proxectos foron os protagonistas do 5º Foro de Innovación Productiva do Sector Agrario impulsado pola Axencia Galega da Calidade Alimentaria, un encontro celebrado na Estación Experimental de Viticultura e Enoloxía de Ribadumia e no que, polo tanto, o sector do viño estivo moi presente. Temos 7 proxectos e abordan diferentes retos os que considera o sector que se deben de analizar e de abordar. Fan referencias desde cultivos sostibles, os sistemas de rega, diferentes líneas de investigación por procesos oxidativos de elaboracións dos viños. Temáticas de distintos eidos, pero que teñen como nexo común a importancia da investigación e a innovación. Outro elemento que comparten os 7 proxectos presentados vai na liña de adaptar o sector aos desafíos que supón o cambio climático. O cambio climático e a sostenibilidade son dos retos que, entre outros, pero son dos retos que están hoxe en día no sector. Entonces, bueno, o poder de convocatoria que tuvo esta reunión, así como as temáticas que están abordando os diferentes investigadores, pues amosan ese interés e esa preocupación por abordar esos retos que teñen enriba da mesa. Nesa liña salienta un dos proxectos con base no Salnés e coa implicación da adega Martín Kodax. O estudo chamase Regavide, céntrase nas posibles necesidades hídricas dos viñedos no futuro. No es muy típico de Galicia, pero bueno, ver cómo se comporta con el cambio climático, el estrés que reciben las plantas frente al estrés climático por el riego. Nalgúns destes estudos tamén están presentes as universidades de Vigo ou Santiago, tamén a Deputación de Pontevedra, que a través da Estación Fitopatolóxica do Oreiro participou no proxecto Plasmo Wine. É un grupo operativo que tiña como obxectivo atopar un momento óptimo para a aplicación dun tratamento de mildio contra a vide. Entón, o primeiro que facíamos era determinar o momento idóneo do primeiro tratamento do ano e despois determinar o momento idóneo para a renovación deste tratamento. Para facer isto tiñamos en conta o modelo de risco de mildio que ten en conta variables meteorolóxicas e fenolóxicas e tamén a presencia do fitopatóxeno no ambiente polo reconto das esporas de mildio con captadores de esporas. O foro rematou cunha visita ás instalacións e predios da Estación Experimental de Viticultura e Enoloxía de Ribadumia da man dos seus responsables. E terceira edición do Foro O Salnés Emprende con M, organizado polo Centro de Información á Muller da Mancomunidade do Salnés. O encontro afondou na conciliación, o empoderamento feminino ou nas dificultades á hora de iniciar un proxecto. O presidente comarcal, David Castro, foi o encargado de abrir a xornada nun acto no que tamén tomou a palabra a valedora do pobo, María Dolores Fernández Baliño, para falar dos prexuizos de xénero nas relacións laborais. O foro inclui unha mesa redonda do papel da muller na innovación en sectores estratéxicos. Neste apartado interviron Rebeca Tenoira, de Animosa, Ana Doval, de Trivium e Dolores Calvo, presidenta da cooperativa Condes de Albarei. A continuación celebrouse un debate alrededor dos novos modelos de emprego e o asociacionismo como ferramentas para o cambio. Aquí participaron Nacho Rey, coordinador de emprego en Bata, Alba Troans, traballadora no Centro Especial de Emprego en Bata, e Tamara Sineiro, promotora do Salnés Empresarial. O foro rematou coa intervención de Mariña Varela, directora do CIN mancomunado, así como de outras autoridades. O Concello de Boiro inicia a limpeza e acondicionamento das praias para a súa posta a punto de cara a Semana Santa e a época estival. Os traballos que comezaron xa polo areal de Barraña a Saltiño prolongaránse nos vindeiros días de xeito progresivo a todos os areais do municipio. Ademais dos traballos na propia praia, tamén se realiza a limpeza e a roza daquelas zonas axardinadas próximas aos areais, así como tamén os paseos e accesos.
Información de servizo, o Concello de Lousame abre este sábado o prazo de preinscripción no punto de atención á infancia pro curso 25-26. As familias interesadas en reservar praza para nenos e nenas de entre 0 e 3 anos dispoñen ata o día 15 de abril para formalizar a súa inscripción a través da sede electrónica municipal. Toda a información sobre a documentación a presentar pode solicitarse no Departamento de Servizos Sociais do Concello. Tamén se pode consultar e descargar o modelo de solicitude a través da páxina web concellodelousame.gal. En máis información de utilidade, o Concello de Boiro informa da interrupción do suministro eléctrico por mor das tarefas de mantemento que se van a executar na rede municipal. Será na madrugada do 14 de marzo entre as 2:30 e as 4:30, cando algunhas instalacións estarán fora de servizo, polo que se poden rexistrar cortes de luz de xeito puntual. Os lugares afectados serán algúns treitos da Avenida de Compostela e da Avenida da Constitución, así como Espadañal e Praia Xardín. Sanxenxo segue dando pasos a prol da inclusión dos migrantes que dende setembro residen no municipio. Desta volta é o Círculo Cultural Deportivo o que impulsa unhas xornadas de convivencia arredor do tenis e o pádel. Unha trintena destes mozos refuxiados entrarán en contacto con estes deportes nunha proposta que busca transmitirlles hábitos arredor da saúde e o benestar. Os participantes que nunca xogaron a este tipo de deportes formaránse durante 4 xornadas. O deporte é saúde e lecer, pero en Sanxenxo tamén é sinónimo de integración social. O Círculo Cultural Deportivo impulsa unhas xornadas de convivencia pro grupo de migrantes que dende o pasado mes de setembro reside no municipio. Colaborar desta manera en que esta integración social que se pretende a todos os niveles sea uno de los motivos, pues el deporte, el tenis o el pádel, que somos los que nosotros aquí hacemos, y de esta manera, bueno, pues ayudar y colaborar con todas las organizaciones, tanto públicas como privadas, que estamos haciendo y que estamos dedicándonos a este tipo de cosas. As xornadas céntranse no pádel e no tenis, dous deportes prácticamente descoñecidos para estes mozos. Aquí entrarán en contacto con eles transmitindolles os valores arredor da saúde e o benestar. Lo que buscamos es un poco que tengan el conocimiento de lo que es un calentamiento bien hecho, unos estiramientos al acabar bien hechos, y eso, enseñarles lo que es los fundamentos del tenis y del pádel, tanto a nivel técnico como táctico, y sobre todo jugar, disfrutar y que aprendan a pasárselo bien, relacionarse con gente de aquí. Nestas xornadas vai participar unha trintena dos mozos refuxiados que acolle Sanxenxo. Soy guineano. Nosotros estamos aquí para cómo hacemos el tenis. Nosotros estamos aquí para conocer cómo jugar el tenis, porque el deporte es bueno para la salud. Nosotros venimos para aprender a jugar tenis, balón tenis. Nosotros dice que muchas gracias para vosotros. Colaborando na organización destas xornadas atópase a CEMA, a entidade que está a xestionar a acollida destes migrantes, e o Concello de Sanxenxo. Hoxe estamos falando de unha asociación do Círculo Cultural e Deportivo que ten a sensibilidade suficiente para poder darse conta de que é importante traballar pois con este colectivo para poder integralo, para poder que forme parte do que é pois o noso día a día. E o fan a través do deporte, que como ben decía Paco Hernández, pois é saúde, pero tamén é ocio. Isto é un exemplo que dende o primeiro momento que nos chamaron dende o Círculo Cultural e Deportivo de Sanxenxo para facer esta actividade, pois a nós, por unha banda, alégranos que a sociedade civil responda con este tipo de iniciativas, e sobre todo pois tamén é un exemplo de inclusión. As xornadas celebraránse os días 19, 20, 26 e 27 deste mes, con 2 horas ao día de formación. Pois así rematamos, señores, a actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado, poden ver aquí en Canal Rías Baixas o programa Orixe e Calidade do sector vitivinícola. Graciñas, como sempre, por estaren aí.